Fixe nun documental fai bastante tempo que se chama Emigrantes, en Terra de Emigrantes. Entón, eu nunca me sentí inmigrante aquí en Galicia porque trúxome a miña dona e compañeira de na escola de teatro, coñecímonos na escola de arte dramático de Madrid, despois, digamos, dunha experiencia teatral alá, traballando xuntos en teatro e despois dimos o paso ao audiovisual. Foi simplemente que unha productora de Coruña que chamábase Videotrama enterouse que estaba eu por aquí e ofreceume un contrato de traballo que estaba moi ben. Susana Maceiras, que a miña compañeira de vida, quiso, bueno, despois de estar tanto tempo en Madrid, voltar a Galicia, eu acompañei, digamos, coa idea de estar un tempo, pues levo toda a vida aquí, ¿no? A televisión pódese vivir, máis ou menos, non todo o mundo, pero pódese vivir. Do cine moito máis difícil, é dicir, os proxectos de película, tanto sexan pequenas como sexan grandes, ten moito risco, hai que estar moi ben amarradas todas as vías, tanto dende o principio, a distribución, a producción, é un sector complicado, pero de todos xeitos, dende que empezou a historia do cine, pois polo menos empezamos a ter unha afluencia de películas anuais, máis ou menos con altas e baixas, pero que se pode estar facendo cine. Para vivir é difícil, digamos, traballar soamente na dirección ou de películas, ¿no? Penso que hai que compatibilizar varios mundos, a publicidade e o cine, a televisión e o cine. Por exemplo, Dani de la Torre traballa en Televisión de Galicia e é un dos últimos directores de éxito, ¿no? E a maioría da xente, Jorge Coira, pois é montador de series televisivas e de director, é dicir, os directores de películas temos que traballar en outras áreas porque do cine en Galicia é difícil vivir, non? Os documentais é, digamos, un xeito de contar historias que é posible facer máis de unha forma máis cotiá, é dicir, ti podes o mellor producir un documental o ano, pero, sin embargo, unha película tardas entre 3 e 4 anos en sacala adiante, ¿no? Entón, tamén é certo que eu chego ao cine tarde, aínda que o meu obxectivo sempre foi facer películas, pero non foi ata o 2004, cando empezo a dicir se non me meto en serio co tema das películas, nunca as vou facer, entón, diseño un plan que me leva, digamos, de unha longa documental importante a unha película para televisión en coproducción con Cataluña, Valencia e Galicia, e despois a O Neno de Barro, que foi a miña primeira longa, e de algún xeito que me deu a posibilidade de seguir facendo películas despois, ¿no? Todas as miñas películas, o que son películas, xiran en torno a muller ou aos nenos e ao maltrato, é dicir, dende Mintiéndolle a Vida, O Neno de Barro, Inevitable, en todas, a muller e o maltrato, a muller é unha teima común, non sei, supoño que o mellor ninguén o estudiou, bueno, como as películas van fragmentadas no tempo, non se percibe posiblemente, pero son películas moitas delas con unha carga dura, é dicir, as pelis para a televisión moito menos, pero as dúas longas son películas que teñen unha carga de profundidade de, digamos, dunha dureza, o mellor, non comercial, pero que o que pretenden é
darlle o protagonismo a esa muller que sufre. Galicia non se atopa a financiación do 100% da película. É dicir, eu teño unha peli íntegra en galego que, a pesar de todo, quérote, que para mí é unha, vamos, foi un logro poderlo facer, pero porque era unha película que se podía contar con non moito presuposto e que entre que achegábamos nós e a Televisión de Galicia se podía conseguir. Unha peli como Neno de Barro, que era reconstruir Bos Aires de 1912, era moitísimo máis difícil que eso se pudiera conseguir. As películas pequenas e talentosas podense rodar en galego e poden ter unha saída en festivais, digamos, en mercados alternativos do mundo. Hai circuitos que se poden mover por aí e hai que pelexar para que ese cine se siga facendo e traballar para que esas saídas sexan posibles, porque as hai. Hai que pelexar tamén porque haya películas que impliquen a técnicos, actores e o tecido industrial de Galicia para que tamén a dependencia non sexa soamente, digamos, da economía galega. Ten que o sector audiovisual ten que aprender a producir con presupostos de financiamento exterior, e eso é no que estamos. Eu son un convencido, digamos, da cooperación dos sectores, en particular do sector audiovisual. Posiblemente sexa porque teño unha formación teatral, entendo que o colaboracionismo é necesario para facer produtos de calidade. Entón, a nos, cando eu tiña recén chegado, cando eu tiña 25 anos, tiñamos unha productora en Galicia, posiblemente daquela éramos seis productoras as que traballamos no sector. Recibimos un chamado dun director que había rodado unha película e estaba a medio producir. Chamábanos para facer, digamos, músculo e poder presionar para cadar fondos para que pudiera terminar esa película. Daquela xuntámonos nun hotel de Santiago, de pronto atopámonos con un home que era Chano Piñeiro e que estaba eso, rodando sempre Sonsa e estaba atascado na producción. Montamos a primeira asociación, fixemos presión na Xunta e noutros organismos privados e públicos, e Chano acadou o fin da peli. Entón, eso demostroume que eso era necesario, que moitas veces os proxectos individuais, aínda que se sean fortes e podan ter trascendencia, é necesario que o grupo o apoie. Dende aquela, pois, sempre estivemos traballando para que ese inicio de asociación se volvera a repetir. É dicir, nos estivemos tamén no arranque de Agapi, da Asociación de Productoras Independentes. No seu momento tamén estivemos dende a directiva no surdimento de AEGA, que é a Asociación de Empresas do Audiovisual, e dende o primeiro momento estivemos tamén no surdimento do clúster, pensando que as asociacións teñen que ter un papel reivindicativo, pero que o clúster era o lugar onde as rivalidades entre empresas, a competitividade ten que desaparecer e atopar esos achegamentos como fixemos daquela coa película de Chano. Temos que intentar que o clúster sexa un paraugas onde as asociacións, tanto de productoras como de profesionais, encontren, atopen ferramentas que lle sirvan para atopar traballo, para seguir diseñando líneas de actuación, para facer proxectos comuns. É dicir, ten que ser un lugar onde as empresas encontren vías de solucións aos proxectos que teñen. E o clúster ten que ser tamén capaz de propor ao sector posibles vías que ao mellor están máis conectadas coa industria ou con
o tecido exterior de producción onde se poda viabilizar esas posibles saídas de moita xente que o mellor agora está, digamos, atascada no día a día e que é xente moi talentosa e moi potente, que ten que seguir contando as súas historias, pero ten que vivir tamén disto. Entón, o clúster ten que atopar solucións para iso, para os que están traballando e para as novas generacións que se están incorporando e que necesitan incorporarse, e o sector necesita, ademais, dos aportes desa nova xente, non? O sector audiovisual sempre foi, digamos, adaptándose tecnolóxicamente e é bastante TIC, é dicir, nos estamos, traballamos con recursos TIC, cámaras con tarxeta de memoria, 2K, 4K, estacións conectadas, podemos ter xente que suministra gráficos en Vigo e podemos estar posproducindo en Santiago e o equipo de deseño da producción está en Coruña. Entón, xa somos así, é dicir, levamos tempo traballando bastante interrelacionados, casi somos como a primeira industria 4.0 disto que están a falar agora. O que é necesario é que hai unhas vías que se están producindo de saídas, como os contidos audiovisuais para as ferramentas de educación, é dicir, están saindo os e-book, están facendo unos bons traballos de diseño de libros, pero os contidos audiovisuais faltan, é dicir, teñen que acudir a YouTube a coller recursos externos, que a mellor poden ser bons ou malos ou regulares, pero en todo caso non están adaptados á nosa realidade. Entón, o sector audiovisual ten que empezar a producir contidos, tamén contidos que podan non soamente ser aplicados en Galicia, sino que ten que ter unha calidade suficiente para que se podan vender esos recursos no exterior. É dicir, hai que potenciar o tema dos contidos de ficción para saídas ás plataformas dixitais, é dicir, a reconversión dos canais de televisión, tal e como os entendemos hoxe, vai mudar en pouco tempo, é dicir, se non nos pilla preparados para ter unha serie de saídas ao exterior con nosos contidos producidos, sexan documentais, sexan series, sexan webseries ou sexan contidos de youtuber, e non os podemos, non os facemos aquí, teremos que estar, digamos, mercando contidos de fora. É dicir, temos que empezar a posicionarnos nas plataformas dixitais, temos que empezar a vender contidos, porque esos, ademais, poden ser capaces de financiarnos, é dicir, podemos manter o que producimos especificamente para Galicia, pero temos que estar producindo tamén para fora, dun xeito máis industrial, máis comercial, posiblemente, pero hai que atopar esa viabilidade de saída. Entón, a conexión coas TIC e coas plataformas multicanal que se están producindo, as novas entradas dos monstruos Netflix, HBO, Telefónica e demais, van a supoñer que se non estamos aí posicionados, dentro de nada, non vai servir que teñamos unha televisión propia, sino que os contidos nos van a bloquear o resto das posibilidades de comunicación, non? Nos gustanos moitas veces facer cousas como máis interiores, máis privadas, máis, digamos, ao noso xeito, pero temos que aprender e temos que querer tamén producir o que nos están a demandar. É dicir, entón, eso é o que temos que intentar, que un grupo de empresas, de xente que fai moi ben documental, queira facer e interese facer documentais para o canal Historia, por exemplo. A partir de aí, pois, despois que fagan os documentais que queran, pero a historia de Galicia podemos contar nos canais internacionais de historia, ainda que non sexan en galego, pero un documental, moitas veces, as testemunhas son en galego e a off se pode mudar. Entón, eso temos que saber facelo, aprender a facelo, facelo do xeito que o cliente está pedindo, e a partir de aí teremos unha vía aberta en unha plataforma que é internacional.